Boa tarde. A verdade é que estamos a vivir bastantes episodios non desexados a respecto do calendario vacinal últimamente. Ven algúns por falla de planificación, ven polos propios criterios económicos adoptados ou ven por parte do Ministerio ou ven pola man aberta baixo a que, meu punto de vista, se está tratando as propias farmacéuticas. Onte discutíamos, verá vostede, no propio pleno sobre a menixite e hoxe preguntamos neste caso pola toseferina. Na primavera de 2015 comezou un desabastecemento xeralizado da vacuna de TPA e pentavalentes, derivado, parece ser, deses problemas de fabricación do compoñente pertúsico das vacinas. Iso é, polo menos, o que xustificaron os laboratorios que as fabrican, que son Sanofi Pasteur e GlaxoSmith. E cando fixemos esta pregunta, cando a redactamos e a rexistramos no mes de xuño, a Xunta viña de modificar nese momento o calendario vacinal, pasando a vacina pentavalente dos 4 meses a ser hexavalente, como nos 2 e 6, e deixando a dos 18 meses aberta a posibilidade de que fora unha ou outra. E así mesmo aprazábanse, ademais, o reforzo dos 6 anos, que é o que sigue agora mesmo tamén aprazado, o da DTPA. Pois a verdade é que sine die, mantendo a dos 14 anos a de tétanos difteria. Desde xuño non se están a vacinar os nenos e nenas de 6 anos dese recordo de tosferina, de difteria e de tétanos, o cual, a pesar de non constituir un risco grave, deixa a dúbida de como se vai a recolocar ese calendario vacinal dunha situación que a verdade xa fai medio ano se definiu como transitoria, pero que, desgraciadamente, a estas alturas seguimos absolutamente igual. A respecto dese calendario vacinal actual, plantéxase a dúbida de se o desabastecemento seguise, Si seguísemos nesta situación, que é o que van a facer vostedes? Por unha banda, porque non se están a poñer esas vacinas dos 6 anos, e non sei se se contempla sustituíla por algunha outra para dar o resto de compoñentes que non son o da difteria, perdón, o da tosferina, e polo que xa estamos a coñecer últimamente, porque a situación en Galicia, a verdade é que é desconcertante, porque, dado o incremento de casos de tosferina en xeral no conxunto do Estado dende o ano 2009, que recoñece o propio Ministerio, foi o propio Ministerio o que iniciou as recomendacións para a vacinación, por exemplo, das mulleres embarazadas. Que sucedeu? Que debido a esta recomendación e debido a esta restricción no abastecemento de vacinas, como non existe unha vacina monovalente que sería o máis ideal para vacinar as embarazadas, e resulta que a vacina da que temos desabastecemento é a mesma, que a única que optaríamos a poñerlle ás mulleres embarazadas, pois moitas comunidades autónomas están a decidir vacinar as mulleres embarazadas e non os nenos e nenas de 6 anos, porque, segundo os estudios dos que se dispoñen, hai máis risco ou a enfermidade máis grave no caso dos lactantes que nos nenos e nenas en idade escolar, e, polo tanto, se hai que escoller, decídese vacinar as mulleres embarazadas. O asombroso é que en Galicia nin unha cousa nin outra. Estamos nunha situación na que non se están a vacinar os nenos e nenas de 6 anos, pero tampouco se están a vacinar as mulleres embarazadas. E, polo tanto, entendo que a Consellería de Sanidade terá algo que decir ao respecto e, evidentemente, preguntamos que van a facer con isto, E, ademais disto, non sei se vostedes, nese momento, cando redactamos esta pregunta, preguntábamos que iban a facer para informar as familias, non sei se se informou de algunha maneira. Eu, polo menos, a experiencia que teño é que a xente descoñece en xeral por que non hai a vacina, por que non se poden vacinar os seus nenos e nenas, e, evidentemente, tal e como descoñecemos nós, descoñecen que van a acontecer nun futuro e se van poder vacinar, digamos que a posteriori, ou que vai a suceder con ese calendario vacinal. A verdade é que é coñecido o afán recadatorio das multinacionais de farmacia. Nos o temos denunciado en comisión e tamén no pleno, e a nosa dependencia que temos, non só en Galicia, senón no conxunto do Estado e en Europa das propias farmacéuticas, produce situacións como estas nas que estamos atadas e atados a que a propia farmacéutica nos proporciona a medicación, e senón non temos maneira de poñela. A verdade é que é unha situación que debera estudiarse e intentar evitarse con medidas,
as posibilidades que teñamos. O que entendemos é que o mínimo que debe facer a Consellería e o Ministerio neste caso é polo menos presionar a propia farmacéutica para que resolvan canto antes esta situación e estar interesándose continuamente pola propia situación. Nos preguntamos que xestión se está a facer a Consellería e o Ministerio. Si vostedes entenden que esta situación se podería ter evitado, vostedes sabe, imagino que sabe mellor que a min, que parte da produción que se facía en Europa destes laboratorios trasladouse a India, porque son lugares onde se poden explotar os traballadores e traballadoras e as condicións laborais son peores e os salarios son inferiores. E, polo tanto, a produción está a ter unha serie de problemas e entendo que 6 meses é tempo suficiente como para que estén a dar algún tipo de explicación de por que esta situación segue sendo a que nos consideramos que a saúde pública é un tema moi importante, a prevención primaria é importantísimo, entendemos que estes problemas non se poden deixar de lado nin abandonar e que ante unha situación como esta son vostedes, evidentemente, os que teñen a responsabilidade e os que teñen que buscar solucións e, polo tanto, por agora agardo respostas e logo intervenir na segunda quenda. Gracias. Gracias, señora Solla. Para respostar ten a